mellor. Vale, que se sinta máis cómodo, que lle sea máis fácil, sobre todo para empezar, logo podes ir variando e facendo distintos aturusos e todo eso. Mellor é variar. Eu que normalmente cala. Ai, eu dudo, Normalmente o que se fai é facer un berro primeiro prolongado, un pouquiño, cada un ten que decidir o longo ou no momento que te salga, a veces faz cortos, non? Faz un berro prolongado que logo remata con varios cortes, non? Como facer un... Ao final faz aí uns toques, non? Cada un tamén, pois, fai máis ou menos, ou como lle salgan, como queira. Entón, como fago eu? Eu fago como nos explica Pablo no coro, se coller o aire no diafragma, porque é importante aturuxar non usar a gorxa, porque senón acabas coa gorxa... Claro, e depende da vocal, resona aquí, aquí, aquí. Pero ti ahora te ten que dar igual donde te va a resonar. Vamos tocar, a ver se facedes ben. Son un pouco racistas, Foi o que deixou o Pablo encargado. No, díxeme a mí. Eu dije que no. Aí xa... Bueno, pues é importante sobre todo que saia. Porque normalmente además cando aturuxas, que estás cantando, que estás bailando, que estás nas festas e empezas a utilizar a gorxa que te vas a reventar, logo xa non podes bailar ni cantar ni nada, porque eso te revienta e te cansa. Entón, é mellor botar o aire do estómago. Eu non sei se a vos os pasa, pero utilizar a forza que os pode producir o gusto de estar escoitando as gaitas, a música, de estar cantando, que se produce unha forza de alegría dentro do corpo, porque ao fin e ao cabo o aturuxo é unha exaltación de alegría cando faz na festa. Entón, concentrarvos en esa forza que sentides dentro para intentar proyectarla hacia fora. Bueno, non vos podo decir moito máis, vamos a probar. Colledes